Moi boas tardes. Unha vez máis, neste país, as cifras do paro son o que son. Cada día, nesta cidade, neste país, 300.000 galegos e galegas se levantan e teñen que ollar como ese día tampouco van a topar traballo. Destos 300.000, máis de 140.000 non reciben, ademais, ningún tipo de prestación. Cando se levantan, non só miren con desesperación o seu día, sino que ademais saben que non van a ter ningún xeuro nos seus petos para darle de comer aos seus fillos ou para mercarles un agasallo. Esos 140.000 galegos e galegas que terán que ir ese día, xunto aos seus familiares, aos seus amigos, Cáritas, o Banco de Alimentos, para poder alimentarse. Fronte a isto, a situación é absolutamente dramática e a inacción do goberno é francamente lamentable. A EPA do primeiro trimestre de 2014 di literalmente que Galicia é a segunda comunidade que máis empleo destruye no conxunto de Estado, con máis de 16.100 empregos destruídos. Parece que o goberno isto non lle importa, e se nos fixéramos como facía o Partido Popular noutras ocasións, diríamos que a situación é responsabilidade de tres cousas: da señora Mato, do señor Feijóo e do Partido Popular. Ese Partido Popular que non se equivoca cando executa políticas contra o emprego. Non se equivoca porque o que persigue é o objetivo dos que nos gobernan. Ese objetivo que hoxe se buscou nesa reunión entre Rajoy e os que mandan de verdade, os grandes empresarios deste país. O objetivo dos tres tercios de ter un exército de desempregados que pule os que teñen emprego para que logo acepten as situacións que plantexan os empresarios. Es empresarios que esta semana chegan a decir que de que se queixan os traballadores, que xa non é hora de poñerse exquisitos para aceptar un traballo e que, polo tanto, hai que traballar a calquera prezo. Pero verdadeiramente lamentable é que destos 300.000 desempregados, máis de 140.000 non atoparán traballo e moi posiblemente ningún deles volverá a traballar neste país. Por lo tanto, o objetivo deste goberno debería saberse cal é a política que vai a utilizar con estes traballadores. Vai a deixarnos na miseria, vai a incentivar algún tipo de actuación para que teñan ingresos ou vai a ser capaz, de cando menos, de activar políticas de emprego que sean capaces de volver a esta xente ao mercado laboral. Non xa un plantexamento que se faga dende a Alternativa Galega de Esquerdas. A Comisión Europea, hoxe mesmo, acaba de decir que se sorprende da inacción en políticas activas do emprego do Partido Popular no conxunto do Estado e tamén en Galicia. Pero, fronte a todo isto, nos temos claro que non é un erro. Que estas 140.000 persoas que non teñen ingresos forman parte dese exército necesario para que medrase un 8% os ingresos das grandes industrias e da grande banca do conxunto do Estado. Cada un dos euros que non ingresan estes 140.000 desempregados que non teñen ingresos son os que acaban ingresando as contas resultados dos bancos. Eu poño un dato. De abril a marzo son 6 millóns de euros menos os que se ten gastado no conxunto de Galicia en prestacións a desempregados. Por tanto, esa é a nosa pregunta. Van a seguir vostedes sin facer nada para atender esta xente?